Bueno, imos comenzar entonces o tempo de debate. Eu solamente quería decir un par de cousiñas rápidas e xa vos paso a palabra aos que queirades facer algunha pregunta ou comentario, etc. O que sí que vos pedimos, como está grabado en streaming, se emite en streaming, é que cando fagades a pregunta vos presentedes e así queda recollido. Eu simplemente quería destacar de todas as presentacións que se fixeron e do proxecto que se presentou hoxe aquí, recalcar o que dixen ao inicio, que é un proxecto autofinanciado, é dicir, eu creo que é moi importante destacar a vontade dunha serie de investigadores por aunar esforzos, por recoller os resultados dos seus traballos e, sobre todo, facer un esforzo de divulgación para compartilo cunha comunidade moito máis amplia, non soamente científica, para o cal se están facendo publicacións, presentación en diferentes congresos, senón tamén para pensar nunha narrativa, nunha linguaxe, como comentaba Manuel Gago, na que un pouco interactuar con outro tipo de públicos, interesados neste tipo de xacementos e de momentos da historia. Eu creo que tamén é destacable en relación coas xornadas que tivemos hai 2 semanas sobre patrimonio e comunicación, precisamente o esforzo que se fixo neste sentido, non? Un pouco o que víamos é que a maior parte dos proxectos, excepto casos moi excepcionais, como o que presentaron en Andalucía, poden contar cun programa de comunicación dende o inicio, que nestes momentos nos que é tan importante comunicar o que facemos e poñelo a disposición da cidadanía, porque, ao fin e ao cabo, traballamos con patrimonio, que é propiedade de todos, e moitas veces traballamos con fondos públicos. Creo que o esforzo que se fai neste sentido, poder contar desde o principio cunha política de comunicación moi ben artellada, eu creo que é outro dos éxitos do proxecto. E, bueno, por suposto, agradecer ás persoas que viron a presentalo, dende lonxe certa. E, bueno, xa vos paso a palabra. Non sei se queres comentar algo, Iago. Non, se acaso romper o lume, está facendo unha pregunta de información complementaria. Que a mí interésame moito porque os que me coñecen desde moitos anos esa preocupación insistente, case como un batán da interdisciplinaridade como encontro, un espacio e un encontro e un tempo para interrelacionar diferentes experiencias e ciencias e tecnoloxías aplicadas á categorización do patrimonio. A mí interésame moito que os autores, os responsables dese traballo que están aquí, que fagan un relatorio de os profesionais das disciplinas que están aí actuando en este traballo. Vale. Bueno, a verdade é que dos 7 membros que actualmente formamos este equipo, que, bueno, quero dicir que é un grupo aberto, que aberto á integración no futuro de outras disciplinas. Polo momento somos na maioría arqueólogos, inda que algúns temos unha formación, como no meu caso, máis clasicota e clásica, quero dicir, tirando a historia de antigüidade, outros máis da protohistoria ou da arqueoloxía da paisaxe, algún tirando cara ao período tardo antigo alto medieval, bueno, gago e gago. Quero dicir, e logo estamos explorando conxuntamente ou individualmente disciplinas como poden ser precisamente esa da arqueoloxía do conflicto, que está moi en boga no mundo anglosaxón. E, bueno, insisto, estamos abríndonos ao mundo. Entón, penso que un dos elementos fundamentais de cara ao futuro é precisamente eso, seguir incorporando xente. Non só xente especializada ou con unha especialización moi concreta, senón que teña tocado varios paus, e que teñan a experiencia de cal é o procedimento adecuado para investigar ou para responder a determinadas preguntas. Por tanto, quero dicir que, dende que eu empecé, por exemplo, no meu caso, a miña investigación, que era máis vinculado á arqueoloxía militar romana, estou abrindo outros campos completamente diferentes, precisamente porque considerei que, de acordo con unha única disciplina, non podía chegar a responder as preguntas que me interesaban. No futuro, antropoloxía, outro tipo de metodoloxías arquitectónicas, bueno, teledetección estamos machacando moitísimo, pero queremos seguir formándonos, etc. Quer dizer, é un mundo completamente aberto o que temos diante.
Ben, se alguén ten algunha pregunta, animade. Hola, eu son Lino Gorgoso, son arqueólogo, e quería facer unha pregunta a calquera de vos, pero, bueno, creo que vai máis enfocada ao que falou José Costa, que se podía explicar un pouco mellor, pois, como é a distribución dos campamentos que colocabades no mapa en Galicia, especialmente un punto que poñades como no Val Miñor ou no entorno de Baiona, que, vamos, personalmente non o coñezo. Despois tamén o compañero portugués puso varias imaxes de campamentos na zona de Lugo, creo que un era en Sarria e outro en Láncara, que tampouco conocemos, bueno, estamos falando aquí que ningún de nós o conocíamos. A segunda pregunta, se me permitides, teria que ver co tamaño dos campamentos que estades ollando vía foto aérea, se conseguides discriminar se por hectáreas algún deses campamentos sería lesionario ou se pola contra todos son castra estiva ou de ala e corte. Gracias. Bueno, por alusións, Lino. Bueno, a verdade é que o que diste do Valmiñor Baiona non é Valmiñor, é Miño, precisamente o que presentaba Campos, o que presentaba Joao antes, non é? O norte xusto de Portugal. Moi pretiño do... Vilanova de Cerveira, sí. Moi pretiño de... Cale a aldea do... Campos. No, do lado galego. Sí, o núcleo de población que me sale. está frente máis ou menos un pouco máis alá, entre Goián e Tui, máis ou menos. Entre Goián e Tui, aproximadamente. E respecto aos campamentos que nos consideramos ou falamos da Galicia Oriental, bueno, ese é un proceso curioso de investigación, digamos que tirando do fío vindo de Asturias conseguimos documentalos. Non fomos os únicos que documentaron algúns deles, hai outro equipo que tamén os catalogou e os deu a coñecer, están notificados a patrimonio, por suposto, inda que non están as fichas feitas a día de hoxe, por iso probablemente non se coñezan. Son 3 no caso de Monte da Chá de Santa Marta, outro no Páramo, creo que no lado galego, se non quedan... A Penaparda, a Fosagrada, que é un descubrimento moi recente. Quero dicir que todos estes xacementos están xa presentados para a súa publicación, os papers, os artigos sairán, se todo vai ben, antes de que remate o ano. Algún deles se foi publicado, este que aludía por outro grupo de investigación nas actas dun coloquio que houve en Xixón, que, bueno, andan por aí, creo que xa están, por exemplo, na biblioteca da facultade tamén ese libro. E, bueno, claro, son moi recentes. Estamos falando de que, fundamentalmente, a nosa investigación conxunta empezou no 2015. En este 2015-2016 atopamos unha decena de campamentos novos. É dicir que, bueno, claro, o propio ritmo da publicación impide que se coñezan no mundo especializado. Precisamente, a iniciativa e a finalidade destas intervencións, destas charlas, de abrirnos ao público é precisamente iso, que a información chegue rápido, porque queremos traballar sobre ela, non secuestrar esa información como se tiña feito ata non hai moito. E cal era a outra pregunta? Respecto ao tamaño dos campamentos, bueno, é un tema de eterno debate. Non temos datos fiables para poder decidir ou decir se son lexionarios, se son auxiliares, se son tal. Podemos decir certas cousas, certas ideas. Cando acadan de determinado tamaño, por pura densidade, polo que conservamos dos tratados da época antiga que falan, bueno, pues podemos calcular unha certa densidade de ocupación. A partir desa densidade de ocupación hai que ter en conta personas, bestas, cabalos, outro persoal asociado, pois podes dicir, bueno, podría haber alrededor de, ou desde, ou como moito, tantos homes, non? Cando vas facendo grupos, vas agrupando estes xacementos e vas considerando, bueno, isto é unha unidade táctica maior, é unha unidade táctica menor, se un castelo un pequeno de menos dunha hectárea, pois están aí localizados, é dicir, dependendo da cantidade do contingente, ti podes xa presumir unha certa operatividade destas unidades. Cando logo os pos en conxunto, en contexto, e ves que, bueno, pois unha liña de campamentos ten máis ou menos a mesma extensión todos eles, pois xa podes pensar, igual son sincrónicos. Cando se dividen, cando non coinciden, pois, bueno, que houve unha división destas tropas nun determinado momento ou pertencen a momentos diferentes, pero están reutilizando unha mesma vía de penetración, etc. Pero, insisto, é un tema de debate que sigue aberto, empezouse nos anos 60 e 70 a calcular a densidade dos campamentos e ainda non chegamos a un consenso a nivel mundial. Quero dicir,
non che podo dar datos claros. E dice moito, e iso é moi interesante. Cando se descubre un campamento novo, a prensa o primeiro que che pregunta é dicir, pero cantos había dentro? Eran legionarios, eran auxiliares, eran tal, queres saber o individuo. É imposible ter esa información sen traballar moitos os xacementos e, ainda así, é moi complicado. Algúnha pregunta máis? Pois aproveita. Sí, a mí interésame que me despejedes algunha dúbida. A mí deu a impresión de que todas estas ubicacións de campamentos están en unha cotas elevadas, non sei se son de serra. Bueno, eu penso que tamén as grandes fundacións das vilas e cidades de Galicia hai unha tradición científica de ubicar a base en campamentos romanos, Florentino Cuevillas e Ourense, non? Bueno, Lugo, etcétera, etcétera. E, bueno, digo se esta investigación tamén vai por as zonas vilegas, a estructura de Vilega e a estructura, digamos, de capital de provincias, se pode decir así, non? E depois hai unha cuestión que a mí me interesa moito, porque sempre considerei que os pazos e as súas referencias previas, non, tiñan unha ubicación de vilas, non, e unha orientación de vilas romanas que, de feito, están aí. Pero claro, esos son produtos, digamos, de ocupación e defensa do territorio, digamos, en unha desafectación romana e desafectación da vida militar e dos militares romanos, non? Entonces, si tedes contrastado estos asentamentos que están aparecendo por estos sistemas tan importantes e imprescindibles de ubicación, si tamén as vilas tamén aparecen aí como ese produto de desafectación ou de deriva na última tardía da presencia romana, non? Bueno, son cuestiones. E despois, un tema que aquí no Consello tiñamos como moi importante ver a referencia da toponimia con todos estos, ese cruce de capas, non? A toponimia con, si dá unha referencia, si dá claves, si ratifica a mellor ese planteamento. Son esas dúas ou tres preguntas que me interesarían moito. A toponimia. Primeiro respondo polo tema... Respondo primeiro o tema das vilas. É certo que existe unha componente de legitimación, desa apropiación dese pasado mítico, non? Pode ser, pois, tirando dos héroes clásicos, o Teucro de Pontevedra, e pode ser o dos campamentos. Sempre se falou de que todas as fundacións augusteas estarían por riba de campamentos. Braga está completamente descartada de hoxe. Bueno, nunca se pode dicir que está completamente descartada, pero, bueno, non parece que haxa ningún tipo de fundación militar previa. Astorga sí que se confirmou arqueolóxicamente que é así. E Lugo, digamos que estamos non en conflicto, pero, bueno, digamos que hai opinións diverxentes. Na miña opinión, non é necesariamente, ou non se atestiguou inda de maneira irrefutable que sexa unha fundación militar. É moi posible que haxa militares, ou que estexan no entorno, ou que estexan na mesma cidade, pero é que dicir, non existen os elementos arquitectónicos suficientes como para dicir, era un campamento e logo foi unha cidade. Ou, ao mellor, había un campamento nas proximidades. Quitando eses, únicamente León, que sempre foi unha fundación militar, e Astorga, deron lugar a cidades. É un fenómeno moi curioso. Mentres que no resto de Europa ese fenómeno é moi habitual, que o campamento de lugar a cidade, aquí no noroeste non sucedeu moito, ou non sucedeu de maneira xeralizada, polo menos que saibamos ata o momento. Igual, precisamente, hai moitos campamentos permanentes ou moitas fortificacións permanentes que non coñecemos porque están debaixo deses lugares e non se soubo documentar. Hai pouco falábamos de Chaves, a súa posible fundación militar. Bueno, é posible que houvese un presidium, o que non quere dicir un campamento, pode ser un simple destacamento. É moi difícil poñer límites mentre non teñamos datos indiscutibles. Respecto a toponimia, creo que o mellor podo responder é Andrés. Bon, nos traballamos con toponimia tamén en Asturias Asturias, León, realmente, e en Galicia, non? Todas as zonas onde prospectamos, fixemos un análisis dos topónimos que suelen estar relacionados con estes campamentos. E a verdade é que moitas veces, como son elementos moi pouco monumentales que a xente non recoñece, a xente dos propios territorios onde están non sabe que hai un xacemento aí, porque son estructuras moi pouco visibles.
vemos que son topónimos moi neutros relativos a topografía, a vegetación, ¿no? Descriptivos no de estructuras arqueolóxicas, sino de outras cousas que poden ver no paisaxe. Por exemplo, el Chao de Carrubeiro, ¿no? El Carrubeiro é un pueblo e el Chao, pues, porque a chaira que está de arriba del pueblo. A Recacha tamén é descriptivo, a Recacha non sei se se dice en galego de aquí, pero é o longo, ¿no? Mas si temos algúns exemplos de topónimos que poden ser máis arqueolóxicos, por decirlo dunha maneira, como a Grande Xarras, ¿no? Que nos formulamos que esas xarras podan estar falándonos de algún tipo de resto material, mueble que a xente dos pueblos de alrededor interpretou como xarras antigas, ¿no? Por decir algo, por plantear unha hipótesis, porque realmente pode vir de moitas outras cousas. E tamén vemos outros topónimos que xa son máis típicos de cualquier resto arqueolóxico fortificado, ¿no? O Alto do Circo, por exemplo, pues, bueno, está falándonos dun cerco, ¿no? Da cerca. E aparte de eso, non hai nada que realmente nos permita interpretar certos topónimos como campamentos romanos. Se acaso, falar de que hai restos arqueolóxicos ou de que hai algún resto, algunha estructura, pero realmente no que podamos interpretarlo de mano polo topónimo como un resto de época romana e de unha naturaleza moi concreta. Non sei se queda explicado. Sí, no, bueno, suficiente. Pregunta aquí. Hola, boa tarde. Son Enrique Egea, son profesor de lingua. Non teño moito que ver con isto, pero teño certos intereses. Ben, non, quero dicir para que non se interprete de ninguna outra maneira o que vou preguntar. Eu querería saber dúas cousas. Unha hipotética datación desta playa de campamentos, porque realmente sería interesante saber se son realmente da conquista, da preconquista ou de un período posterior, porque eu teño a vaga idea de que tal vez no período de Magnus Maximus quizá houvese algo de Liorta por aquí polo norte. Quizá. Entón, claro, sería moi interesante poder datar eses campamentos. E despois a durabilidade deses campamentos. Se son campamentos temporais, se teñen algunha estrutura pétrea ou se hai restos máis duradouros. Non sei que me pode responder, pero... Queres falar? Queres falar? Bueno, que non quero monopolizar tampouco, pero bueno, son preguntas que sí que nos facemos moi a menudo. Con respecto á datación, a nós interesanos moito, obviamente, saber a que época, poder dicir este campamento pertence a esta época, este pertence a outra, pero a verdade, o resultado danos igual. Quero dicir, porque sexa o que sexa, vanos axudar a responder unha pregunta histórica. Nós o que detectamos é un elemento que ata agora non estaba integrado no discurso historiográfico, histórico do noso país, especialmente en Galicia, non? Que estaba un pouco, digamos, pasamos do Castro a Vilas en solución de continuidade, que pasa polo medio. Non falamos de certas cuestións, porque, como vos galegos, falar de certas cuestións non está mal visto, non falar de conflictos, de violencias, nada, ellos deixalo pasar. Bueno, se houve conquista violenta, non houve conquista violenta, se pertence en ese momento, pode ser que algún sí, pode ser que algúns non. Da igual, insisto, porque teñamos en conta a tasa de mobilidade do exército romano. O exército romano caracterízase precisamente pola súa flexibilidade táctica e mobilidade. Calquera que lea César darase conta diso. Por tanto, simplemente de ir do punto A ao punto B, nas xornadas de marcha, ao final das xornadas de marcha, xa hai unha construción dun campamento. Esos campamentos están relacionados con unha campaña militar? Non necesariamente. Hai que ter en conta o desplazamento de tropas por construcción de infraestructuras, a propia mobilidade táctica do exército, cuestións de abastecemento local, que non podes estar no alto do monte en inverno, tens que baixar a chaira e tens que sentarte nun lugar que sexa óptimo para poder alimentar a xente, tens que separar as tropas moitas veces porque senón
queimas completamente o territorio que che rodea, é dicir, cuestións que non se explicaron nunca. Falamos das guerras de conquista, bueno, vale. Por que non falamos tamén das guerras civis que teñen como escenario a propia Península Ibérica e que sabemos que precisamente, por exemplo, Galba no ano 69 ven cara ao norte, ven cara a Clunia, Coruña del Conde, ven a reforzarse aquí precisamente porque é onde está o exército peninsular, o exército hispánicos que se chaman, e tira das tropas de aquí, recluta tropas aquí nun momento que estamos falando xa finais do século I despois de Cristo. Que pasa? Nese momento tamén, non? É dicir, a mobilidade, etc. Por poñer un exemplo histórico. É dicir, que non todo o que teña que ver co exército romano tense que ver en clave militar ou militarizante ou bélica. Iso é unha cousa que temos que desbotar da nosa cabeza. Os militares fan moitas cousas, porque, ao fin e ao cabo, son un corpo, son un brazo de autoridade o único, prácticamente, do Estado romano. E valen para todo, valen para un roto e valen para un descosido. Sabemos que o campamento de Banda está directamente relacionado con a construción da vía da 18. Moitos dos campamentos que se están documentando do noroeste probablemente teñen que ver coa construción de infraestructuras. Están aparecendo epígrafes nos que salen miliarios documentados, leguio tal ou o que sexa. É dicir, hai que tamén valorar esas cuestións da paz, non, por así dicilo. Da paz armada ou da paz. Respecto a outra pregunta, cal era? Xa se me foi. Sí, unha guerra tensa, certamente, pero, bueno, que hai moitas maneiras de describir eses procesos, non? Que dicir, podemos poñer os calificativos que nos queiramos. Por suposto, estamos abertos a calquera tipo de adaptación. E a segunda pregunta xa se me esqueceu, porque, como sempre, vou por as... Durabilidade, bueno. Nada, mira, pois o problema precisamente é o seu carácter perecedereiro. Moitos deles, seguramente houbo, e vou dicir unha burrada, pero probablemente milleiros de campamentos no seu momento. No Reino Unido están documentados, creo que o último catálogo de fortificacións, digamos, un poquinho máis xeitosas, un poquinho máis permanentes, era de 250 ou algo así, en toda a península. Digamos que serían fortificacións permanentes e fortificacións semipermanentes. Estamos falando, pois, ao mellor, un ano, uns meses de ocupación, algo xa un poquinho con máis empaque. De campamentos de marcha perdimos a conta hai moito tempo en todo. É dicir, é imposible, porque non tes máis que un balado e unha foxa. Eso colmatas enseguida, podese desbotar, pode haber corrementos de terra, pode haber mil cuestións. Actividade agraria, repoboacións, que é un dos nosos cabalos de batalla, precisamente, o problema é que como afectan ou como non afectan, a explotación moderna do territorio, é dicir, a súa durabilidade é mínima. É dicir, moitas veces, que é unha cousa pola que se pasa moi por enriba, moitas veces ni sequera tiñan defensas eses campamentos. Se falanse de que en moitos pódese delimitar cunha senda, cun foxo que ten máis unha funcionalidade para a escorrentía das augas que o mellor que propiamente defensiva. E iso perdeuse, non queda absolutamente ningún rastro. No momento que clavas unha piqueta, a piqueta remóvese ou se a perdiches e xa non tens ningún tipo de evidencia material relacionada con ese asentamento. E aí houve un asentamento. Quero dicir, claro, ese é a loita que temos constante, non? Hai algunha pregunta máis? César. Ola, bueno, eu son César Parcero. Quería facervos unha pregunta. Cheguei tarde, ou mellor xa falastes desto ao principio, non sei, pero na presentación en media que vin, a de Joao e máis a mitad de Andrés, faladades un pouco, por exemplo, de algúns deses falsos amigos que tiñades detectados e demais, e quería preguntarvos se podéis falar un pouco máis do proceso que seguides para discriminar que cousas desas indicios que se ven meses nas imaxes aéreas ou no LIDAR poden ser efectivamente corresponderse con campamentos romanos e que outras cousas poden corresponderse con algún outro tipo de diferencias topográficas ou así. Non? O sea, que tipo de mecanismos podes en xogo aí e que grado de certidume chegades a cadar cos medios que tedes agora, sabendo que é un proxecto que non ten financiación e demais, ata que grado de certidume chegades con cada un dos casos que tedes documentado. Falo eu, depois se queres. Falo em português, não? Sim. Bom, como adiantei também na apresentação, em primeiro lugar, o que pomos sobre a mesa é toda a informação digital que temos disponível sobre aqueles sítios. Porque pode haver, por exemplo, nestes tais falsos amigos, pode haver um determinado sítio que pareça ser algo, por exemplo, num LIDAR, num modelo digital terreno, mas depois quando olhamos para a foto histórica, por exemplo, vemos que esse sítio realmente não existe. Ou seja, que é uma estrutura, pode ser uma parcela de um terreno ou algo, mas relativamente recente.
se através desse jogo não conseguirmos identificar, digamos, descartar esse elemento, digamos, o trabalho de campo, essa observação em campo é que nos permitirá descartar ou não, porque mesmo, por exemplo, nós temos sempre um grau de incerteza, mesmo ao dizer quando é um assentamento militar romano, ou mesmo que o temos quando não o é. Ou seja, por isso é que é importante, em primeiro lugar, combinar toda a informação geográfica que tenhamos sobre essa zona, para tentar, digamos, maximizar a nossa fotointerpretação sobre esse sítio, combiná-lo com observações em campo, que o trabalho em campo também nos pode permitir de forma fácil. Olha, isto realmente é um muro de um, sei lá, de um terreno qualquer, realmente não se corresponde com esta tal, com o que é expectável num assentamento militar romano. E, por outro lado, também a análise das condições dos padrões de assentamento, não é? Nós, digamos, por toda esta bateria de assentamentos já fomos identificando, temos mais ou menos um tipo de localização que seja expectável para aquele tipo de sítios. Por exemplo, quando um destes tais falsos amigos se localiza numa zona dependente, acusada, isso desde logo é estranho para a localização de um assentamento militar romano. Ou seja, no fundo é um bocado... Mas, obviamente, tanto para, como eu digo, tanto para a eliminação, para o descarte de um falso amigo ou para a identificação de um assentamento militar romano, estamos aqui sempre a mover-nos num determinado grau de incerteza que, obviamente, só com a validação através de um trabalho de campo mais invasivo, não é? Passando já dos dados digitais à prospeção de superfície para um trabalho mais invasivo, uma sondagem, escavações que nos permitam aí sim já ter dados absolutos e definitivos. Simplemente puntualizar con respecto ao tema do patrón locacional destes asentamentos, bueno, é un traballo que estamos, bueno, algo no que estamos traballando agora mesmo, é que realmente, bueno, non a pendiente, que implica unha pendiente moi acusada, implica unha maior escorrentía das augas, implica unha dificultade para achatar as tendas, implica unha incomodidade. Non quere dicir que non sexa posible, quere dicir que é improbable de partida. No que estamos documentando precisamente en campamentos en montaña que buscan os cumios, digamos, que sitúan a retaguardia do campamento na zona máis alta do cumio, bordean ese cumio e logo baixan en pendiente para ter unha visibilidade, é dicir, encaran o inimigo da mesmo xeito que, digamos, que a porta dianteira do campamento está na zona máis baixa. E a zona traseira, que é onde se sitúa o xeral ou o comandante da unidade, está na parte máis alta, que ten mellor visibilidade. E fan así, pivotan, basicamente, alrededor dos cumios. Cando existe unha chaira, un lugar, como decía él, como decías antes, a recacha, unha lomba, unha pendiente máis suaviña, pois aproveitana íntegramente, pero onde o lugar non o permite, pois tal. Eso na montaña, en outros sitios, bueno, pois buscan unhas condicións de visibilidade, de evitar inundacións, de evitar lugares malos para poder acampar, porque, inda que sexa para un par de días, iso pode convertirse na larga nun problema logístico, de salubridade, etc. Son unha serie de implicacións que nos veñen dadas, ou unha serie de cuestións que nos veñen dadas polas fontes antigas e outras por pura lógica militar. Nos propios tratados militares modernos siguen salindo os mesmos principios prácticamente que veíamos nos tratados antigos. Había outra pregunta. Sí, boas tardes. Eu son un aficionado á arqueoloxía, sigo as páxinas de Facebook, por exemplo, de Roman Army, outras, Mercán, etc. Eu quería preguntar se estades a seguir nas vosas investigacións unha dirección na distribución dos campamentos. É dicir, seguides unha liña, digamos, direccional ou investigades de xeito independente no territorio galego, portugués ou así? Bueno, como nós lo que fixemos foi, como comentei antes, ver esos sitios, as zonas de paso, cuáles son as que tienen maior potencial e a partir de aí pues, ir buscando as serras que teñen as condicións máis axeitadas para o posicionamento destos campamentos, ¿no? Entonces, bueno,
están marcándonos ya unas rutas que son las que vamos siguiendo, sí, como el caso que puxen del Chao de Carrubeiro, del Pico Louteiro, que vemos que vai entrando en Galicia e que, bueno, tenemos teorizado que alternativas de continuación desa ruta pode haber, porque sabemos que un campamento nunca pode estar solo, ¿no? Sempre ten que tener algo anterior, por lo menos pode ser final de ruta, pero nunca pode ser independiente. Entón, bueno, pues tenemos aí varias alternativas por las que vamos buscando, ¿no? Tanto en ese caso y en los casos de la Vía de la Mesa en Asturias, que tenemos un principio y un final, tenemos una serie de campamentos, pero non sabemos ni de onde vienen ni a onde van. Agora também acrescento só que, obviamente, o nosso trabalho, a nossa investigação está centrada, digamos, na macro-região do Noroeste Peninsular. Mas, sem dúvida, que também, um bocado também pela tradição investigadora de cada um de nós, não é? Por exemplo, no caso do Andrés, obviamente o trabalho dele, as observações que ele faz estão mais centradas, por exemplo, na zona das Astúrias, não é? Que ele foi comentando. O Roça, se calhar, é um bocadinho mais que olha para todo o lado, porque no fundo também é o verdadeiro especialista desta matéria. Eu, no meu caso, a parte que me interessa mais, digamos, é esta parte também metodológica, não é? Destas novas tecnologias, mas também, no fundo, obviamente, sem deixar de olhar para todas as outras zonas, no fundo, a área territorial que a mim me interessa mais também é o norte de Portugal, justamente motivada pelo facto de eu ser de lá e pela minha investigação ser, obviamente, realizada mais a fundo lá. E, como comentavas, no caso do norte de Portugal, era um verdadeiro deserto ao nível da presença, e continua a ser um verdadeiro deserto ao nível da presença militar romana, e obviamente também me interessa tentar olhar para aquele território de outra forma, com as limitações que, pronto, não vou entrar aqui, senão não sei para dizer que eu me estou a queixar, pelo facto de no norte de Portugal temos muita pouca informação geográfica comparativamente aqui ao caso espanhol. Mas isto só para dizer que, no fundo, apesar de, obviamente, o nosso território macro, digamos, é o noroeste, obviamente que cada um de nós, no fundo, também, a nossa própria tradição de investigadora também nos leva a olhar mais de perto, ou pelo menos com mais algum detalhe para determinadas zonas, no fundo. Mas, obviamente, que a ideia é tentar ter aqui uma visão geral sobre a presença militar romana num contexto mais amplo do noroeste peninsular. Simplemente decir que, bueno, os ritmos da nosa investigación en moitos casos son un pouco anárquicos, é dicir, un pouco, ás veces son as routadas que nos dan, bueno, por que non miramos toda esta zona a ver que pasa? En algúns lugares temos xa documentados, pues, digamos, o arcano do imperio, ¿no? Que dicía Tácito, decir, xa temos a clave, xa sabemos un pouco como funciona. No momento que sabemos como funcionan, sabemos os patróns que temos que seguir para intentar localizalos. Ás veces, pues, como xogar o afundido das auga, ás veces das afundido, ¿no? Pero, de feito, creo que o mellor exemplo foi o que lle pasou a Andrés cando descubriu o LIDAR, que foi no momento que empezou el a aplicar esas técnicas despois de ter traballado e queimado e prácticamente agotado a fotografía aérea, dixo, eu sospeito destes sitios, pero non fun quen de documentar nada. Empezou a traballar co LIDAR e empezaron a fluir campamentos. Nunha semana foron 4, verdad, Andrés? Pero el sabía onde había que buscar, é dicir, xa tiñamos unha idea. Que pasa en Galicia? Que é a túa pregunta. Galicia é moi amplia, ten un territorio moi diverso, cunhas explotacións agrarias, unha repoboación forestal que varía de zona a zona. Quero dicir, claro, temos que dividir, temos que fragmentar o territorio e intentar buscar cales son as claves en cada un deles. E recoñecer tamén a labor de Joao, que ele é moi modesto porque está recatalogando moitos xacementos que se tiñen dados por outras cousas no norte de Portugal e que agora estamos vendo que poderían encaixar con o noso patrón. E así deixo sembrada tamén unha cuestión, que é a cuestión, por exemplo, que non ten nada que ver, pero sí que ten que ver co que estou falando. Os castros que non son castros. Cantas cousas nos lle chamamos castros que poden ser xacementos medievais, que poden ser calquera outra cousa, non necesariamente eses asentamentos de Idade do Ferro. Son castros de seu porque, digamos que na propia documentación medieval, por exemplo, aparecen nomeados como tais ou como Castela ou como, digamos, a toponimia, digo, a terminoloxía, digamos, que vai mutando, as palabras van mutando no tempo, non?
a nos pasaronnos que moitas cousas que estaban catalogadas como castros eran campamentos, eran circulares. Un campamento non podía ser circular en determinado momento de investigación, era unha, como decir, bueno, isto é imposible, estás tolo. E agora estamos documentando campamentos circulares perfectamente, porque se acomodan a esa morfología. ¿No? Quero decir, a medida que vamos acumulando datos, vamos descubrindo e vamos creando modelos predictivos. Con mellores modelos con máis datos, mellores modelos con máis afinados. Por tanto, os ritmos dependen en boa medida desos impulsos, ¿no? Bueno, temos que cortar o debate, polo que xa sabedes, nos botan do edificio, reiterarvos as grazas tanto aos asistentes como os participantes por presentar o proxecto, comentar, bueno, o que xa dixo Iago nas xornadas anteriores que tivemos no Consello. Estamos abertos para os seguintes encontros. Como sabedes, os encontros monográficos co patrimonio pretenden dar a coñecer proxectos que se estén desenvolvendo en Galicia, que se sean interesantes por diferentes motivos, pola entidade do sitio, pola propia plantexamento do proxecto, pola singularidade, etc. Entón, estamos abertos ás vosas propostas se queredes presentar algún traballo. Tedes abaixo información sobre o seguinte, que será o 27 deste mes, sobre Covairós. Bueno, tenemos outro no mes de xuño, a final, e xa rematamos ata setembro. Temos temporada de vacacións. Bueno, moitas gracias, Iago. Non sei se queres comentar algo. Encantado de estar aquí con vos. Moi ben. Moitas gracias.